Bos días ou boas tardes a todos. Pois moitas grazas, María. Primeiro, pola oportunidade, pola invitación. Bueno, ven comigo outro Olalla, que é Olalla Marolla, esta non de Ordes de Santa Comba, pero que a verdade é porque a que está levando directamente con moitísima ilusión todo este programa e a ti particularmente, María, grazas polo que estás impulsando todo o que así que todo o ámbito do plan estratégico de psiquiatría, o teu traballo, que te estás involucrando en todo, que realmente é unha sorte para nós terte aquí na Consellería impulsando esta área, de verdade. Bueno, eu a verdade é que vou falar de algo moi concreto, que deste plan de implementación, vou falar de farmacoxenética, de cousas técnicas, pero espero que se podan entender ben para todo o mundo. Pero primeiro quero, xa que comentaches, quero partir dunha reflexión tamén xeral. O meu interés pola psiquiatría é de sempre, pero desde fai uns anos decateime de que tiñamos un problema grave co que era todo o mundo da psiquiatría, seguramente ligado ao estigma, e que, igual que outras cousas, tiña moitas máis facilidades en todos os sentidos. Os trastornos psiquiátricos estaban un pouco abandonados. De feito, non había nin unidades de psiquiatría infantil, eu tiña unha filla con un problema, dicía, pero isto como que é? Claro, dime conta tamén de enorme cantidad de xente que estades traballando no que podades, esta xornada é un bo exemplo de xente que está tan involucrada, tan traballando en tantos aspectos sociais e de integración. E dixen, pois eu podo aquí, teño que traballar o que faga falta, porque seguramente por mirar para o outro lado non nos damos conta dunha realidade que afecta a tanta xente, e hai que evitar desde o punto de vista de investigación, desde o punto de vista sanitario, desde o punto de vista da traslación, desde o punto de vista de integración social. Por un tipo de trastornos que, decías ti que eran trastornos do corazón, son trastornos o máis íntimamente ligado á especie humana, porque simplemente son habitualmente moi xenéticos, tamén o ambiente ten que ver, lóxicamente, como en todo, pero é variación común que todos temos. O ser humano está diseñado para ter moita variabilidade en emocións, sentimentos, moita variabilidade. E claro, combinacións que temos pola necesidade desa variabilidade como propia da nosa especie, que é o éxito da especie, e o motivo de tantas cousas, entre elas o progreso social, a xustiza de todo. Podía falar moito desto, pero temos que convivir con elo. Combinacións que nun momento determinado, nun ambiente determinado, producen un problema a unha serie de persoas polas que eles sufren ou fan sufrir aos que lle rodean. E son problemas biolóxicos. E por iso é unha cousa importantísima de entender, de investigar, de traballar e de entender que a sociedade é parte da sociedade, é parte de nós, parte íntima de nós. Pero non vou falar desto. Vou falar de fármacos e de cousas moito máis prácticas. Pero un día falo de filosofía. Mirade, está vendo un boom en toda a medicina que o obxectivo de a mitad das cousas que tiven hoxe, que teño estes días, que é o que se chama medicina personalizada. Afecta de forma transversal a todos os ámbitos da medicina. Ten varios aspectos. Un deles é facer que o que máis lle chama a atención ás autoridades, un pouco ligados á presión da industria, que é facer fármacos máis eficaces e que teñan menos efectos secundarios para grupos de pacientes. Isto xa contaría un poquinho máis xeral, pero isto, ainda que sempre reflexionamos que isto había que melloralo, partiu dun problema da industria, porque a industria ten un problema de innovación referente aos novos fármacos. Costalle cada vez máis traballo producir un novo fármaco, porque sabedes que os fármacos que se aproban, que para isto están unhas axencias reguladoras, no noso caso de Europa chamase Axencia Europea do Medicamento, a EMA, teñen que aprobarse cando se demostra que son máis eficaces ou menos tóxicos que hai no mercado, se non se aproban. E antigamente os fármacos había un problema de que moitas veces
nas primeiras fases dos ensaios clínicos, que agora todo o mundo sabe polo coronavirus que hai fases de ensaios clínicos, caíanse o primeiro de todo porque tiñan problemas de farmacocinética, pero agora os químicos, que agora eu traballo con eles tamén, poden facer dunha molécula o que lles pete para facela drogable. Este non é o problema habitualmente, pero en cambio teñen un problema de eficacia. Chegamos a un plató de eficacia en medicina con terapias do alrededor do 58%, que non somos quen de subir. Que conste que os tratamentos en psiquiatría, ao contrario do que a xente pensa, teñen máis eficacia que a media da medicina, pero que a xente pensa que é moito menos, pero non. O que pasa é que moitas veces teñen eficacias para unhas cousas e outras para outras menos. Por exemplo, os antipsicóticos funcionan moi ben en eficacia para signos positivos, pero signos negativos de esquizofrenia, anedonia, así non funcionan tan ben. E claro, todo é relativo, pero decirvos de verdade que a eficacia non é tan mala, non é nada mala. A xente desto, normalmente en medicina, está un pouco confundida. Pero é certo que temos un problema igual que en outras partes. Hai que, se queremos unha cousa mellor, hai que mellorar. E claro, aquí foi cando a industria farmacéutica empezou a pensar: estaremos facendo ben as cousas, porque non conseguimos máis eficacia, poderemos facer un fármaco que funcione mellor para un grupo, aínda que non funcione para todos, que funcione ben para algúns. O segundo problema son os efectos secundarios aos fármacos. Non sei se o sabedes, pero representan efectos adversos directos a fármacos, representan entre a cuarta e a sexta causa de morte no mundo. É un precio que temos que pagar por curar. É moito cancro, iso é evidente, é moito quimioterapia, pero non é únicamente quimioterapia. Representa tamén unha importante cantidad de hospitalizacións e gasto sanitario que se incrementa. Eu, fai tempo, contei que isto é así, polo que chamei a paradoxa do desenvolvimento dos fármacos, porque os fármacos apróbanse por ensaios clínicos en grupos de individuos, sabedes, en centos, en miles, e cando teñen máis eficacia ou menos toxicidades, apróbanse. Pero os médicos tratades pacientes, que varían individualmente, e que igual eso non lles vai ben. Meu pai tomaba, o pobre, tomaba un antiinflamatorio con chourizo e non lle pasaba nada. Eu, como un antiinflamatorio, como non coma antes e como non toma o omeprazol, fúraseme o estómago. Variamos, somos distintos, porque é unha lei de vida. Precisamente a vida é esa variación. Pero o motivo da falta de eficacia é a complexidade da enfermedade. Non é únicamente en psiquiatría, é toda a enfermedade. Eu penso que definimos moi mal a enfermedade históricamente. Eu, aproveitando que teño que falar do seu Día da Ciencia en Galicia, teño que falar dunha persoa extraordinaria que se chamaba Jimena Fernández de la Vega, que foi unha das primeiras estudiantes de medicina aquí en Santiago, que se celebra o Día da Ciencia na súa honra, como é a que é homenaxeada. Esta pensou que entendía mellor a enfermedade do que o entenden os nosos tratados de patoloxía médica, porque fomos confundindo ao final o que era enfermedade ou trastorno con signo e con síntoma. E normalmente identificando unha enfermedade como un síntoma predominante. Isto confundiunos moito. Se vos pregunto a vos que é a fiebre, unha enfermedade ou un síntoma, todos me decides un síntoma. E se digo que é a diabetes, que é a hipertensión, que é a esquizofrenia, todos me decides enfermedades ou trastornos. Digo, e por qué? A fiebre que te aumenta a temperatura, a tensión que te aumenta a tensión. Artrite é color, calor e rubor nunha articulación. É como nos enseñan así na Facultade de Medicina, 3 signos. Non vedes que son todos signos. Isto parte moito do noso descoñecemento das causas de enfermedade. Por que decimos que a fiebre é un síntoma? Porque pensamos intuitivamente, isto algo que sabemos, que normalmente non sabemos de que son síntomas. Decimos, é o síntoma dunha infección. Ora, imaginade que, como en outras cousas, que confundades a enfermedade co síntoma e digades, a fiebre é unha enfermedade. Vou tratarlas porque sei algo dela, vou nas tratar todas con un antibiótico de amplio espectro.
nunca conseguirás aumentar máis que un 20%, porque a febre pode ser producida por outras cousas, por unha inflamación, por un traumatismo, os psiquiatras vedes hipertermias malignas que non sei moi ben que son, pero que deben ser malísimas. Son outras moitísimas cousas. E non terías máis maneira de aumentar a eficacia, como non foras capaz de distinguir entre os subgrupos. Isto é o que se trata. Trátase moito de intentar estratificar a enfermedade. Se non a podes identificar polas causas, polo menos por grupos máis tratables. E isto é un poquinho a idea da medicina persoalizada. Teño que... Isto non vou dicir. En definitiva, temos un problema cos fármacos porque producen moitas veces, queremos que teña máis eficacia e queremos que teña menos efectos adversos. A eficacia depende moito da complexidade da enfermedade e temos que buscar a maneira de dividila en grupos. E tamén, cando tomamos un fármaco, variamos moito uns a outros, ás veces por grupos poblacionais. Desto tamén tiña que contar moito. Hai xente que os fármacos foron desenvoltos todos para Europa, para europeos. Non foron, americanos que son europeos, pero non para outras poboacións. Estes que vedes aquí, que son de norte de África, mozabitas, son un 60%, un 50 e tantos por cento metabolizadores ultra rápidos para ocípetos de 6. Quere dicir eso, que a maior parte nesta xente dos fármacos que se emplean en psiquiatría a dosis habituais non teñen ningún efecto. Aquí en Europa xogamos por facer fármacos que teñan máis efectos secundarios e un poquinho máis de eficacia. Pero son as dúas cousas e necesitamos a maneira de atopar eses biomarcadores. Eu vou falar bastante dun aspecto da medicina personalizada que se chama farmacoxenética. Coñecemos bastante de algunhas cousas dos fármacos, como se metabolizan, que dianas teñen, hacia onde van, e que variantes temos todos neste tipo de enzimas transportadores, sobre todo en enzimas metabolizadoras. Que son eso? A ver como conto eu isto. Mirade, cando tomamos algo, calqueira cousa que comemos ou calqueira cousa, hai que metabolizala, hai que detoxificala para poder eliminar o que non che vala. Isto pasa igual aos fármacos. Por iso temos no noso corpo unha serie de enzimas metabolizadoras que son as que fan ese proceso. Temos diferencias importantes entre poboacións, porque cando saímos de toda a vida da humanidade, tivemos que comer o que tiñamos ao rededor. Entón, por iso variamos bastante, porque tivemos que enfrentarnos a productos distintos, a xenobióticos distintos. Pasábamos fame, collíamos o que houbera, algúns morrían, outros vivían, porque algunhas cousas eran tóxicas, así fomos adquirindo variabilidade. Esas enzimas tamén detoxifican o que tomamos, os nosos fármacos. En esas entendemos moito delas, desde fai xa 40 ou 50 anos. E tamén hai outras cousas nas que variamos que tamén teñen que ver con eso. Esas variantes que condicionan a resposta aos fármacos, tanto que están en xenes metabolizadores ou enzimas que levan os fármacos aos sitios, ou nas dianas sobre os fármacos que actúan, ese é o obxectivo da farmacoxenética, ver esas variantes para predecir a resposta. Porque xa vos decía, moitos fármacos, por exemplo, e hai moitos outros biomarcadores. Biomarcadores chamase calqueira cousa que se pode medir como isto. Hai moitos biomarcadores pero os máis importantes son os citocromos, que son os que metabolizan prácticamente todos os xenobióticos que hai na natureza. E hai xente que teñen variantes normais, que os metabolizan normal, pero hai xente que os metabolizan de forma ultra rápida, e, lóxicamente, como os contaba dos mozabitas, e, lóxicamente, as dosis habituais non lle fan efecto. Pero hai xente tamén que son metabolizadores pobres, lentos ou ultralentos. Esos falle moito efecto, pero van acumulando efectos secundarios, porque van a ter máis efectos adversos. Medicina persoalizada é máis que isto. Eu levo intentando que a xente o entenda, porque vai agora haber, hai grandísimas accións nacionais de medicina persoalizada, na que sempre, para meu
non sei que, porque tamén me importa a xente que sufre de cancro, lóxicamente, pero pensan máis en outras cousas e pensan pouco en psiquiatría. Non entendo por qué. Porque a medicina persoalizada, isto que vos estou contando, é unha realidade en algunhas áreas completa, como é prácticamente o cancro. Prácticamente todos os quimioterápicos que se dan levan sempre xa biomarcadores para ver se ese fármaco se vai ben. En outras áreas está menos establecido. Pero que a medicina persoalizada é máis que terapias. Unha parte moi importante é o que se chama detección de risco precoz. Isto é importantísimo, porque o que contaba agora Olalla dos suicidios, das cousas que padecemos, é por que non soñar que é perfectamente factible, igual que para outras cousas, con saber prevenir. Isto ten un componente xenético e un componente ambiental, pero igual que todo, igual que o cancro de mama, que ten, ademais, igual que todo. Pero para outras cousas xa temos ferramentas para anticiparnos, para predecir risco. Aquí podría ser tamén perfectamente posible, con investigación, predecir risco de suicidio, o risco de outras cousas. Iso permitiría políticas de anticipación. Poderías facer un seguimento moito máis persoalizado, anticiparte ao problema. Iso é un obxectivo importantísimo da medicina persoalizada, que a través de grandísimos proxectos xenómicos e de datos que hai no mundo, vais a conseguir nos próximos anos. Vai ser xa unha realidade inmediata en cancro de mama, unha realidade inmediata en risco cardiovascular, pero eu tamén soño con ver que poda ser unha realidade tamén na prevención e anticipación a problemas psiquiátricos, porque igual ou con tratamentos ou con intervencións psicolóxicas ou sociais ou que sei con que, sabendo quen están a risco, podes anticipar os problemas. E pareceme un futuro no que hai que traballar moito. Bueno, decíamos que a medicina persoalizada bases en biomarcadores que te permitan saber esta prevención ou ben hoxendía a resposta a tratamentos. Isto hai que identificarlos con proxectos de investigación, pero logo alguén ten que validalos. É dicir, isto vale. Isto é o que se descubriu, xa se pode utilizar e na ficha técnica do medicamento vou poñer que isto hai que facelo ou que convinte facelo. Isto é o que se chama validación e aprobación reguladora. No caso de Europa, nos aquí estamos suxeitos ao que é a Axencia Europea do Medicamento, que é a que ten a responsabilidade, a EMA, de facer estas cousas. Eu durante 4 ou 5 anos traballei na EMA, cando estaba en Londres, porque era como o Brexit, está en outro lado. Conjuntamente ca FDA, que é a Axencia Americana, que fai igual, que teñen moitos máis cartos, por certo. E son un poquinho máis eficaces por eso. Pero traballando con eles nunha maneira de validar os biomarcadores igual, para que se houbera un medicamento non saliran cousas contradictorias para Estados Unidos ou para Europa. Deu-nos moito traballo. E decirvos desto que neste momento aproximadamente a mitade dos fármacos que existen no mercado teñen indicacións farmacoxenéticas en ficha técnica, que é moito. Non é xeral de todo. A outra mitade dos fármacos non temos nin idea de biomarcadores de resposta, pero un 50% é un avance grande en medicina. Para que entendades un poquinho o que va do descubrimento á práctica clínica, a esta validación, cando un fai unha investigación e atopa un biomarcador de resposta e o publica, ainda que sea nun Nature, nun Top Journal ou en Science, eso chamamos de exploratorio. Cando eso xa todos os demais están dicindo isto é verdade, chamamos de probablemente válido. E cando xa temos evidencia funcional e é seguro, chamamos de validado. As axencias regulatorias non entran no que é exploratorio, únicamente entran no que é probablemente válido ou válido. E logo definen, según a evidencia científica, si o análisis dese biomarcador é obligatorio, é recomendado ou accionable,
Isto quere decir que, accionable quere decir que tes evidencia científica de que eso é útil e coste efectivo, pero non che mata. Obligatorio é cando tomas algo que vas a ter un problema gravísimo de saúde, se non utilizas ese biomarcador. En cancro, a maior parte son obligatorios, porque senón o que che fan son efectos adversos, igual non teñen ninguna eficacia. Por exemplo, a herceptina que se dá para cancro de mama, únicamente se lle pode dar a aquela xente que teña unha subexpresión nun xen que se chama HER2, que é o 20%. Tens que facer un test para ver se teñen este problema, teñen esta cousa, porque senón o único que lles das é toxicidade e non lle das eficacia. E, lóxicamente, é obligatorio. Tamén os hai que se chaman informativos. Informativo significa que está demostrado que ese biomarcador ten que ver ca resposta a eficacia, pero ainda non está demostrada, por exemplo, a coste-eficacia, que é unha cousa que tamén é importante, porque o Sergas primeiro que nos dirá será canto costa isto. Eso nos informativos non está. Tamén se define grado de evidencia, pero, bueno, desto non vou falar. Eu si queredes saber o que hai, que tiña que ser unha asignatura obligatoria para todos os médicos, pero que, como non hai xenética na Facultade de Medicina, non se enteran. Hai unha ferramenta que é moi útil que se chama FastJKV, que é un consorcio americano, donde ti te metes nela e ves os fármacos que teñen anotacións en ficha técnica, que vedes que son actualmente 784 fármacos. E logo, cando clicas aí, vedes por axencias, o que ten aprobado a FDA, EMA, os suizos, os australianos, os japoneses, as axencias distintas. A nós nos interesa sempre Europa, pero convenlle sempre botar unha ollada a FDA, porque teñen máis validados, van máis adiante. Case sempre Europa vai un poquinho a remolque. E veredes que algúns son obligatorios, por exemplo, ese primeiro que vedes ali é abacavir, obligatorio. Este é un antirretroviral. A xente que ten un HLA determinado, este fais, se o das, ten un problema porque ten un síndrome de Steven Johnson, ten un problema ca pel gravísimo, cas mucosas, pero pode morrer. Entón, claro, antes de darlo, hai que facerlle isto. E moitos outros. Moitos veredes que teñen indicación de dose. É dicir, isto é obligatorio ou é aconsellable, pero se teñen esta variante, hai que asustarlle a dosis a esta cousa. E hai moitos. En psiquiatría, moitísimos. Poucos obligatorios. Por qué? Porque normalmente teñen unha ventana terapéutica moi grande, entonces non tes problemas. Pero son úteis, por eso son accionables. Algún obligatorio, como a pimocida, que a xente non sabe que é obligatoria. Porque, afortunadamente, casi non se receta, porque como se recetaron para un efecto adverso e reclamaran, a lei o médico e os Sergas a pagar. Pero, bueno, tamén decirvos que outra cousa interesante sempre tamén é de ver é a farmacocinética dos fármacos, que reflicten máis que a propia xenética, pero que moitas veces non teñen indicacións de momento. Prácticamente todas as indicacións que hai son habitualmente xenéticas. En fin, que isto que temos, existe evidencias tamén de que se trasladamos isto a práctica clínica, melloraríamos moito a detección de efectos adversos, a anticipación a eles e o gasto sanitario e a prevención de interaccións terapéuticas. Hai un montón de evidencia. Claro, non hai tanto trasladado como en outras áreas, porque no cancro, por exemplo, hai moito trasladado porque están as compañías farmacéuticas detrás, porque moitas cousas que están no mercado que son obligatorias, como non estén as farmacéuticas detrás, non se fan, esas sí que son importantes. Pero aquí, claro, aquí non hai esa situación, e por iso temos que traballar moito máis desde o sector público para intentar ver, introducir este tipo de cousas e tamén valorar se realmente valen, se son efectivas. Unha cousa é o que di a literatura e outra cousa é o que son datos da vida real, que é outra cousa que temos que traballar moito.
tamén en psiquiatría, estáse facendo en cancro, que con datos de historia clínica comprobar se os resultados dos ensaios clínicos son correctos. É unha cousa que temos que facer tamén desde o sector público, utilizando datos da vida real, porque as cousas poden ter sesgos que ás veces non entendes ben. E por iso sempre mellor e outros condicionantes. É importantísimo tamén ir pensando que hai que traballar esos aspectos. Pero para ir introducindo isto, e levamos moitos anos pensando en introducilo, hai comunidades que o teñen máis introducido, pero non tan dirixido como nós, particularmente Extremadura, ten un proxecto moi grande que é o proxecto Medea, onde están facendo, non o lalla todos, prácticamente todos os enfermos psiquiátricos da comunidade. Pero nós empezamos un poquinho máis dirixido para aqueles que nos parecía que podía ter máis utilidade. E dentro de Axuda de María e dentro do Plan Galego de Saúde Mental, pois entonces pensamos que isto podía ser importantísimo para todas estas cousas que vos digo. E a verdade é que fixemos dúas accións. Unha, que a primeira acción que imos facer é facer análisis farmacoxenéticos e tamén farmacocinéticos, porque poden dar datos de utilidade en pacientes que están recibindo tratamentos con antipsicóticos de POT. E a segunda é análisis farmacoxenético en os pacientes, en rapaces psiquiátricos que veñan ás unidades de psiquiatría infantil. Esta acción primeira pareceu-nos moi importante porque a identificación destas cousas parecíanos que en algúns deles hai evidencia suficiente para ter seguramente moi bo resultado. Empezamos con estes que vedes aquí, as áreas de Vigo e a área de Santiago, que a idea despois en caso de que vaya ben, de facelo en toda Galicia, con estes dous fármacos, con estes fármacos que vedes aquí, risperidona, aripiprazol, paliperidona, dous produtos de paliperidona. Estes son o número de pacientes que esperamos meter no estudo. Neles decirvos que estes antipsicóticos foron escollidos porque para aripiprazol un destes biomarcadores destes xenes que vos decía que ten moita variante como tipo 2D6 é accionable. Quere decir que ven na ficha técnica como accionable, quere decir é con indicación de dose. Quere decir que as esencias recomendan facelo. E tamén para a risperidona igual, aínda que non é accionable, sino que lle dan menos nivel de evidencia, chamanlle informativo. Pero de paso de facer un, facer outro. En psiquiatría infantil, si isto nos parecía tremendamente importante, porque normalmente todos os rapaces que reciben tratamentos van a estar un tempo ingresados na unidade de psiquiatría infantil, e parecía moi importante anticiparse, de modo que, antes de andar xogando cas doses, que cando quedaran ali ingresados, xa os médicos destas unidades tiveran un informe farmacoxenético de que lles vai ben ou que lles vai menos ben, para que poideran orientar un pouco o tratamento. Isto, a verdade é que é unha cousa que a min tamén pareceme que é moi importante. Eles están entusiasmadísimos porque veían a variabilidade que tiñan os seus pacientes. Están motivadísimos porque saben que, se temos isto, eles podemos anticiparnos e seguramente vai a ser moi útil. Efectivamente, moitos dos fármacos que lles dan eles teñen recomendacións de accionables. E a idea neste caso concreto é que cando ingresen os rapaces ali, xa este todo feito para que teñan no llanos, eles cando entran, todo o análisis farmacoxenético feito. A verdade é que xa desto empezamos a pensarlo fai máis dun ano. E agora foi o que demos o pistoletazo de saída porque hai moitas cousas que encaixar. Que aquí, pois, os psiquiatras que están de verdade que motivadísimos e a verdade que está sendo unha maravilla traballar con eles, a xente Olalla que está por outra parte montando todo para que nun tempo récord, en poucos días,
no llanos xa teñen en ficha técnica todos os datos, os médicos. E por outra parte, todo coordinado desde aquí, desde os Sergas. E a verdade é que en algúns casos, no primeiro, como estamos facendo tamén farmacocinética destes fármacos de POT, precisamos sangue, pero nos rapaces o que montamos todo para facelo en saliva. E a verdade é que tamén estamos entrenando a xente a coller as mostras de saliva, como organizar todos os circuitos para mandalo. Está sendo complicado, porque é normal que non é nada simple. Pero a verdade é que a idea é como estamos facendo, a idea é que nos informes estén nun tempo récord na historia clínica. Pensamos tamén traballar no modelo de informe cos psiquiatras, como ten que ser un informe para que lles teña utilidade. Eu digo vos que os informes en xenómica, farmacoxenética está aumentando moito porque está aumentando moito en cancro. DPID, que é un fármaco para o cancro que é moi común, que é 5-fluoracilo, que se emprega para todo, é obligatorio agora, que si fanno masivamente. Todo está aumentando. Pero gustaríame a mí saber se entenden ben os propios médicos e comunican ben aos pacientes os informes que temos. Pero por iso aquí temos que ser moi cuidadosos e traballar moito tamén da man para que os informes nosos teñan de verdade utilidade para os clínicos, que lle resulte fácil interpretalo, que sean realistas, que non sean como os informes que agora a xente fai en privadas, que a maior parte deles son totalmente inúteis e inmorais, porque lle fan como 70 follas dunha resposta a todos os fármacos que non vale para nada, porque a maior parte deles non ten validez científica ninguna delas, e que veñen asustados dicindo xa non podo tomar nada. Non é así. Temos que facelo con realismo, utilidade para eles, decir o que realmente é válido, o que realmente temos incertezas, e logo todo isto validalo, ver ao final isto realmente foi de utilidade para eles, porque temos que ter moito cuidado con como gastamos tamén os cartos e como facemos as accións. Eu estou convencido que sí, pero quero velo tamén. Creo que vai a ser un gran paso para a psiquiatría, creo que se vai a estender, pero queremos ver eso, que realmente teña utilidade, porque o objetivo básico é que a xente poda ter menos efectos adversos, que se poda dar as medicacións mellor, que se podan predecir interaccións, que se podan darlle aquilo que máis eficacia para o paciente axeitado, que a fin de contas, o objetivo toda esta área de farmacoxenética, que non é outra que darlle o fármaco apropiado ao paciente apropiado. Por que varían? Porque a súa enfermedade varía, non hai casi un igual que outro, e porque os fármacos nun individuo tamén varían, como os procesamos. Este é o objetivo deste estudio e a verdade é que eu estou moi agradecido a todos. A todos os que estades aí na xornada esta por todo o que facedes e tamén os que neste proxecto concreto están tan involucrados, e con as gracias persoales tamén a María por o que está facendo. E nada máis pola miña parte.